Bueno, y Adega además, eh, además de, lógicamente, pues mostrar su postura, eh, lo que hace son diferentes actos, ¿no? pues eh, un poco reflejando su, su filosofía y uno de los actos pues hace muy poco que se, que se celebraba, ¿no? se conmemoraba ese día mundial de la, de la bicicleta, el pasado sí. 19 de abril, ¿no? uno de ellos. si, eh, se fue un acto, en Bora no fue un acto promovido por la senón sino sí. que simplemente nos sumamos a ese roteiro convocado por la Asociación de Vicinanza de Caranza, pues para promocionar o uso de ese vehículo tan genial criado aí... e logo 200 anos coas diferentes evoluzóns na, na historia, mas que sigue sen, se sigue demostrando que é o vehículo máis efectivo digamos nas zonas urbanas en algúnas eh, zonas rurais non? pois eh, a Dega sumouse a esa celebración por parte da Asociación de Vicinanza de Caranza en conxunto con, con o Clube Ciclista de, de Ferro eh, tamén pois eh, nesta semana que o día 22 eh, Antontes foi sí. o día da terra, pois tamén adega desenvolver diferentes actividades xa ao nivel nacional non? Uh -huh. Oxe, concretamente, celebrase un encontro solar que xa está para rematar en colaboración con a Universidade de, da Cruña no, no campus de El Viña, non? Con encontro solar para a promoción e divulgación da, da enerxía solar e tamén se realiza un mercadiño de troco. Logo, esta sexta feira, o día 26, tamén xa vai celebrar un acto en colaboración co CENAEN e máis o Concello de Carballo pois tamén para tentar que as crianzas recuperen ese hábito de ir camiñando a escola, non? é sí, sí. Un acto encadrado dentro da campaña Carrapuchiña camiña a soa, non? Iso, tentando recuperar eses hábitos saudáveis, non? Se, como dixía antes, a bici é o, un vehículo pois, moi útil a hora de conservar a nosa saúde, porque nos fai mover as pernas e, e o corazón, pois tamén para as crianzas a día de hoxe con esa problemática eh, do exceso de peso, da obesidade que temos, pois é eh, tamén en parte debido á falta de exercicio físico, non? E camiñar para a escola, pois, sería unha boa forma de, de recuperar eses hábitos pois, tan saudáveis. Depois, eh, o día sábado, dentro dun proxecto pois é eh, bastante interesante que ten Adega xe denda eh perralade que non me lembre ben, pero sí. penso que dende ás 7 7 ou nove anos o proxecto Ríos, pois desenvolvemos como nestes últimos anos un encontro de voluntariado ambiental para a formación da xente que se adica no proxecto Ríos, que é un proxecto eh, de custodia fluvial, eh, do que fan parte agora, penso que alrededor de 700 persoas en toda a Galiza, pois eh, facendo analíticas e vixiancias no, en determinados cursos eh, fluviais non? Pois eh, nos últimos anos se ven desenvolvendo uh, un obradoiro de formación deste voluntariado na barraxe en Docón en Vila García de, de Arousa e ali pois durante o sábado 26 pois se eh, levarán adiante diferentes actividades para que a xente aprenda como eh, facer o, a monorite, monorite perdón, monotorización sí. sí. eh, ambiental dos do ríos, non? e depois como remate xa desta semana da Terra, o día 28 vai eh, un roteiro eh, tamén eh, dentro do do proxecto Ríos, non eh polo pola vacía alta do do río Oleres, eh polos concellos de Forcarei e a Estrada. Bueno, muchas actividades, Nes, que vemos que quieren llegar a toda la población, a los sí. más pequeños, como comentabas antes, y también a los que no son tan pequeños. Sí. Y hablando de sensibilizar y de concienciar, ¿cómo ve, Adega, ahora mismo, eh, en líneas generales, la sensibilización y concienciación, ¿no? de la gente sobre, pues, el estado actual de, del medio ambiente, sí. por lo menos aquí en Galicia, no, sí. lo que conocéis. Bon, eh, o que é na tomada de consciencia por parte da poboazón podemos considerar que a nivel xeral hai un cambio moi grande, non? Sí. Es que temos xa certa idade, pois xa temos unha perspectiva, digamos, eh, de algunhas décadas de, de traballo ambiental, eh, podemos ver que sí, que hai unha, unha consciencia eh, grande por parte de, da poboazón da problemática ambiental. Eh, non, non diría só da, por parte da poboación, mas tamén do poder político, embora as actuacións do poder político, pois, eh, polo xeral, son contrarias a a proteción ambiental, pero por parte da poboación, sí, vemos que vai eh, aumentando o cuidado pois, eh, coas verteduras da, das augas ou coa reciclase de, ou a separación selectiva do, dos residuos, eh tamén que cada vez hai máis xente que se xe, que opta por coller a bici como vehículo de desprazamento, vemos vemos que si que a consciencia vai aumentando, agora o que falta tamén Que esa conciencia vaya acompañada de factos, de actitudes ¿no? de, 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 de diante de todo medio ambiente. ¿A quién le pediríais ahora mismo más cambios de actitud hacia el medio ambiente? Comentas que la población sí que parece sí. que está cambiando. Quizá, quizás perdón, las administraciones públicas que, que se impliquen de una manera más más efectiva. evidentemente, é dicir, as administracións públicas, é, é dicir, é algo que ten que ir conxunto, non? Eu, dende logo, non entendo eh, que todo a protección do medio ambiente se xa feito únicamente dunha perspectiva das administracións, non? Eh, iso tamén a actuación agora mesmo das, das administracións é un reflexo do que socialmente se pensa e evidentemente porque as administracións tamén están condicionadas pois, polo pagamento de favores ás, ás grandes empresas pero de logo as administracións sí que necesitan ter un cambio de atitude non? e xo podemos ver, por exemplo, co caso do Camiño de Ferro ao Porto Exterior que lembrar que para o día 10 des, de, deste de, mes de abril vai haber unha concentración non? En, en protesto contra, contra desta, desta infraestructura que se pretende construir na Praza de Armas E dende logo, pois o que falta por parte da administración sobre todo é diálogo, non? E, e, con as as asociacións ambientais e, e tamén con con a mesma pobazón, non? É dicir, o caso do camiño de Ferro Portoesteiro é claro, é dicir, non houve aí un período de delegazóns onde as asociacións, se temos capacidade, podemos apresentar alegazóns, mas, dende logo, o traballo é tan grande que, ás veces, non temos capacidade de chegar a todo iso. Mas, si o que votamos en falta, é ese diálogo e contraposición de, de ideas e podermos aportarnos eh, noso punto de vista... E tamén o que falta moito por parte das administracións é a educación É un aspecto no que eu insisto moito porque é moi determinante non? Eh, é cando se puxeron os contentores de recollida de envases lixeiros e plásticos, é dicir, os concellos en toda a comarca en Xeral, sí. Non? é, é dicir, puxeron os contentores e logo repartiron uns papéis, pero non houbo esa información a poboazón, non? É dicir, non é tan caro coñer e eh, un par de pessoas ou tres ou catros que fixeron falta e ir porta por porta durante varios meses explicando a xente pois eh, que en bases deben dir aí e como se debe de facer, non? Cando empezou a funcionar o ponto limpo eh no Concello de Ferrol, tamén sí. podía ser o o de Narón, o de Fene. Si sí pois tamén non, non houbo esa información directa a poboazón, que o, o que se votan falta non? nos medios de comunicación polo xeral son as cuestións que non se tratan fora casos puntuais, a xente na televisión ve, ve outras cousas sí. non, non interesa demasiado isto pero o que falta é que se vai a porta por porta explicando non? porque para outras cousas vemos que ese, ese labor divulgativo funciona, non? no caso da publicidade é así, se a ti te están dicendo que tens que beber determinado refrigerante, e xo repiten 50 veces na televisión, na radio ou o ves por aí pintado nos cartazes publicitarios pois te acabas convencendo de que é así é dicir, coa recollida selectiva de residuos que ainda acabamos de presentar a comezos deste ano unha iniciativa legislativa popular para promover a a reciclaxe, a compostaxe, pois vemos que iso non se fai así por parte das administracións. Pues queda clara esa reivindicación por parte de, de ADEGA. Eh, Nés López, presidente en Ferrol de, de ADEGA, ha sido un placer tenerte aquí esta, esta tarde y, sobre todo, para hacer esos llamamientos que, como dices tú, no llegan muchas veces a la población. Gracias por haber venido. pois moito obrigado a vos e esperamos pois volver a contar con o vosso apoio para divulgar eh, as nosas actividades. Estaremos atentos a a ellas. Gracias. Y a ustedes también gracias por estar ahí como siempre, como todas las tardes y ya saben que este programa lo pueden volver a ver en nuestra web en tvferrol.es en televisión a la carta. Nada más, por nuestra parte, buenas tardes, hasta luego.